Non, para comentar o que di Agustín ahora mesmo, que non só se contou coa participación das asociacións empresariais, que tamén contouse coa participación das asociacións empresariais, contouse coa participación dos 93 alcaldes da provincia, aos que se lles comunicou que podían participar aportando desde os seus servicios técnicos as ideas que estimasen convenientes para incorporar os pregos, contouse cos representantes das delegacións sindicais, contouse con todas as partes integrantes dentro dos procesos de contratación, non só cos asociacións empresariais, senón con todas esas partes que estou comentando. Pero ademais diso, todos os grupos provinciais tuveron os pregos antes de levarlos á comisión informativa, non houve ningún tipo de aportación, levarnos á comisión informativa, na comisión informativa houve comentarios, pero non houve aportacións para a mellora deses pregos, entonces entendíamos que éramos máis acaídos para aprobar o seu momento. De todos os xeitos, desde o primeiro momento tamén se dixo que eran uns pregos tipo, que non eran un documento fixo para sendo conscientes tamén de que a lei de contratos conlevaba moitas modificacións de gran dimensión, e que éramos conscientes que ao mellor os pregos tipo que aprobamos non éramos máis acaídos para a realidade da contratación nos concellos, mas para a realidade da contratación directa que fai no día a día a Deputación Provincial. Sendo conscientes diso, tamén o noso propósito, e se lo fixamos saber a todas estas partes, é que eses pregos sexan un documento que sexa móvil, que sexa adaptable en calquera momento, cando así se